Arranca unha nova edición dos bonos Activa Comercio cos que se poderán rebaixar entre 5 e 15 euros por compra. Os negocios da comarca rexistran xa un incremento das vendas. Onte, mércores, botou a andar a sétima edición dos bonos Activa Comercio. A Xunta destina a esta campaña 2,5 millóns de euros repartidos en vales de 30 euros por cada usuario, que poderán descontarse en función das súas compras. Restaránse 5 euros por transaccións de entre 20 e 30 euros, deduciránse 10 cando o gasto vaya de 30 a 50 euros e descontaránse 15 cando a compra sexa superior a 60 euros. Hoxe foi o segundo día e os negocios de Ribeira rexistran dende o primeiro momento un incremento de vendas. Onte notouse moito, porque o primeiro día xente este o bono que descargas, pode o descargar todo o mundo, pero hai no que consumir rápido, porque unha vez que se acabe o presupuesto, pois se acabouse o bono, podes quedarte con el descargado sin poder utilizalo. Entón, o primeiro día, pois sí, a verdade é que moita xente, todo o mundo quere consumir o seu bono, isto foi un día bo onte. A verdade é que para nós, para o comercio pequeno, é unha inyección de cara, porque agora en un mes empezamos as rebaixas, o mes de suño é un mes así que, bueno, que a xente que se relaja un pouco. Hoxe o tempo non acompañou, polo que se reduciu lixeiramente o movimento. Porque aquí a verdade é que o que si nos afecta moitísimo é a chuvia. En canto empeza a chover un pouco, a xente tira un pouco para atrás. Xa che digo, empezamos hoxe con máis calma, con máis tranquilidade. Pero bueno, onte foi un día moi bo, a verdade. Esta sétima edición chega en xuño, unha época na que as ventas non son tan fluidas. Que hai que intentar facelo é que non se solapen con outras campañas. Por exemplo, en novembro eu penso que é mellor en outubro, porque en novembro sai a campaña do Black Friday, en abril, por exemplo, se coincide a Semana Santa, pois a Semana Santa se atira un pouco. Entón, hai que mirar que sobre todo eso, que non se solape con outras campañas. E bueno, que sí, que para nós a verdade é que estamos esperando por eles como agua de maio. E pola resposta que está a ver, tamén os esperan con gañas os cidadáns. A verdade é que de momento non sei se chegará un momento que a xente xa se canse, porque tal, pero bueno, a ver, a verdade é que se che dan 30 euros para gastar, pois é unha tontería non gastalos, non? Sempre tes algo que comprar, o sea, sempre tes algo que consumir, ou roupa para os nenos, ou cousas da playa, ou non sei, a ver, sempre tes ou cremas, te sobrache onde gastalos, entonces pois é unha pena non aproveitalos, a verdade. Os bonos estarán activos ata esgotar o crédito disponible, polo que as persoas que o queiran aproveitar non poden demorarse, xa que na última edición consumíronse os fondos en menos de 5 días.